At Arm & Hammer Animal Nutrition, two words define us. Two words motivate us. Two words inspire us. We are all in for customers. We are all in for animals. We are all in for each other. We are all in when it comes to living up to our vision. Hola a todos. Teño dous traballos importantes. Por certo, nunca estou... Hai outros auditores nos que estou, que hai máis xente que conozco que neste. Que neste non conozco a moitos. Pero non hai ningún nos que vou que hai máis amigos dos que teño aquí. Así que casi estou como na casa. E poucas oportunidades teño de dar unha conferencia en galego, así que vou me explayar todo o que poda. Albino, doy las gracias a Albino por la invitación y a Sagragro, por supuesto, pero Albino preguntóme, oye, quiero que des algo que estés haciendo normalmente. Para a empresa que trabajo, tengo la responsabilidad de coordinar los proyectos de investigación, pero parte del servicio que damos a los clientes es hacer consultoría en granjas. Así que la idea para hoy es un poco revisar, ya que tengo oportunidad, no es que saiba más que vosotros, pero parece que me toca viajar más que algunos, que vou para arriba e para baixo como Willy Fogg, pois polo menos enseñarvos algunhas das cousas que encontramos no campo. Granxas que están facendo moi bon traballo, preocupadas porque as súas vacas produzcan máis cada día, melloren, e un pouco traballar con algunhas ideas que en Galicia ás veces son un pouco máis duras de entrar no campo. A primeira foto é algo que xa pasamos fai moito tempo, pero é a casa do meu veciño, moi cerquiña, o sea que tampouco hai tanto que tiñamos vacas aí. Moitas das granxas novas, e hoxe hai aquí algúns granxeros que conozco as súas granxas moi vos, xa pasaron deste punto por seguro. Así que vamos a empezar a falar un pouco de ventilación, a ver si quedan algúnas cousas un pouco máis claras, e se non, é a miña culpa, así que podedes botarme a culpa cando queirades. A primeira cousa que vou a facer, e o título é Si tedes estrés por calor, depois vos a preguntar e vos vadesme a dicir. Tenho aquí un aparatinho que me vai a dicir canto estrés por calor tedes, así que despois vadesme a contestar a ver como vos sentides. Pero cando falamos de ventilación, a verdad que ventilación hai unha, ou ventilas ou non ventilas. Pero hai dúas cousas que sí que me gustaría separar, así que no principio da presentación vou falar un pouquinho máis de
da calidade do aire e despois vamos a falar realmente do estrés por calor. Porque cando, en moitas explotacións que visitamos, cando pregunto por que teñen o sistema que están utilizando de ventilación, moitas veces a resposta é para o estrés por calor e o sistema está diseñado para mellorar a calidade do aire nada máis. E outras veces é o contrario. Teño un sistema fantástico que mellora a calidade do aire e estou pensando nesas ventiladores de tellado grandes que dan un volumen fantástico, pero en realidad non sirven para o estrés por calor. Por eso vamos a dividilas un pouquiño e despois ao final, cando vos vayades a casa, volvedelas meter todas na mesma pota e falades dunha ventilación sola. Vale? En Galicia ventilamos todo de forma natural. Casi non existen establos con ventilación forzada. E en España, nas granxas que visito, non tan a miúdo como noutros lados, pero nas que visito aquí, tampouco hai tanta costumbre de ventilar os establos de outra maneira. A primeira vez, cando fun para os Estados Unidos, era o Midwest, o sea que é moi frío no inverno e casi como aquí no Brau, un pouquinho máis quente, máis húmido, pero máis ou menos a mesma temperatura. E dime conta que non hai ningunha granxa nova que non teña ventilación mecánica. Ningunha. E teñen unhas condicións de frío brutales. Pa que necesitades, preguntábame, pa que necesitades tanta ventilación e tantos ventiladores e tanta auga se tedes dous meses de calor? Ao final, espero que eu xustifique que a inversión merece a pena. Así que hai establos de ventilación forzada, de ventilación natural, como cualquera destes. Esta é unha visita en Suiza que aínda siguen utilizando esos establos tradicionais. Outra granxa do Midwest que xa ten unha pinta moitísimo mellor e máis parecida ás boas novas que temos nós. E algunhas que a ventilación natural é automática porque non hai nada máis que un tellado e cuatro postes para meter as vacas debaixo se teñen suerte de que non lles dá o sol. Se non, teñen que buscar un sitio que non hai ningún con sombra, o sea que é máis difícil. Pero, bueno, en ventilación hai algúns sistemas en túnel que son como pequenos cohetes deitados, dun lado tiran do aire que arrastra desde outro lado, desde a outra punta da granxa. E creando unha velocidade suficiente como que refrixere as vacas e intercambie o aire que hai dentro. Estes son os máis tradicionais, máis bellos, aínda algún funciona, e estes son os máis novos, sobre todo no este de Nova York. E aseguro-vos que tamén fai moitísimo frío aí. O sea que o están ventilando para o calor, esta inversión é para superar 3 meses de brao, fundamentalmente. E esta é a inversión que está feita. E logo os outros que están moito de moda, que empezaron a estar moitísimo de moda en zonas áridas, porque aquí sí que podes manter 4 ou 5 grados de temperatura menos que o que hai fora, se ventilan atravesado, os ventiladores están dun lado que chupan o aire a través de toda a nave e va a ser que o aire entra por este lado. Na granxa máis grande que consultei por máis ou menos un ano e medio, tiñan debaixo do mesmo tellado 8.000, e aquilo parece un enxambre de abellas en lugar dunha granxa de vacas. Non son moi bonitos dentro, non me gustan moito, pero é unha forma de ventilar para o estrés por calor. Ahora están de moda tamén no norte, o sea que se están poñendo en masa, sobre todo porque ocupan moi poquinho espacio ao final. Necesitas moi poquinha terra para meter moitas vacas. Así que ou funciona ou estás na ruína. Pero cando falamos de estrés por calor, máis olvidadvos de momento por un minutinho, de ventilación, de calidade do aire, olvidadvos do estrés por calor, porque en realidad o que temos que pensar é se dentro é aquilo saludable ou non é saludable. Se o único que queremos mellorar é isto, hai unha maneira de facer as cousas, e se o que queres facer é a dúas cousas, o estrés por calor, máis isto, hai outra maneira de facer as cousas. E normalmente nos concentrámonos moitísimo e os sistemas que temos hoxe aquí, na maioría, non falo das granxas que están máis evoluídas, son sobre todo para mellorar a calidade de dentro do aire. Nos humanos, e isto heredo porque como estuve traballando cos médicos 5 anos, pois tocoume traballar con algúns destas cousas. Pero bueno, eles definen un síndrome en edificios convencionais para humanos e dicen que este síndrome do edificio enfermo é un edificio que, por as condicións de ventilación que ten, dá enfermidades en homes, pero sin ninguna causa específica.
O sea que non podes saber casi, en ningún caso, a menos que fagas algunhas medicións, que é por culpa do edificio, simplemente a xente se pon enferma. E cando miran a algúns dos parámetros, a parte da taxa de ventilación ou de recambio de aire, unha das cousas que miran máis importantes, por certo, máis investigador morreu fai 3 anos, máis emérito investigador en esta área, o que buscan é as unidades formadoras de colonia, tanto de fungos como de bacteria. E naide ten infeccións por fungos que o poñen enfermo. En realidade, os fungos o que fan é sensibilizar o pulmón para que calquer bacteria das patóxenas entre pola barreira epitelial. E non sempre en granxas, e isto é algo que, excepto que señan algúns establos bellos, e traballei nas zonas máis rurais, felizmente traballei nas zonas máis rurais de Galicia, e sí que acontece algunha vez. Vas e choran xos ollos, na más entras. En eses sitios é moi fácil, non fai falta a tira de amoníaco, xa sabes que o hai. Pero en general en establos non é tan evidente, e en todos os análisis que fixemos en varios establos durante 3 anos, non encontramos moitísima contaminación de gases que realmente puxeran un problema para a saúde da xente e nin siquiera para a saúde dos animais en principio. A menos que señas un pei e teñas dermatitis digital, que estás moi cerquiña do mal, normalmente non é así. Pero simplemente sí que quero decir que ás veces poden pasar facilmente desapercibidos porque en períodos no que non se traballa coas vacas, polas noites, onde hai menos ventilación en xeneral, no que poden aparecer estes picos de gases que sí que son nocivos, pero por un período de tempo pequeniño. Sin embargo, sí que hai bastantes traballos, aquí solo poño un, pero sí que hai bastantes traballos de vendo traballadores que enferman por algunha bacteria o doble de veces que xente que non traballa en granxas, enfermedades pulmonares por culpa da base de carga bacteriana desas granxas. O sea que sí que estamos aínda sempre traballando aí no límite e contendo unha calidad de aire boa. E o que vos decía dos fungos, isto é un pulmón con inflamación subclínica e isto é un pulmón normal e sí que poden provocar esa sensibilización ao comezo. De feito, en establos hai as veces hasta 100 veces máis cantidade de fungos que do que nun ambiente normal, saluble para os humanos. Este é un, conocedes todos a Alfonso, é un traballo que fixo fai un tempo e indicando que normalmente para os humanos é un desastre, pero incluso para as vacas normalmente temos máis do que é recomendado en cuestión de calidade do aire. Como é así, construímos establos chulísimos. Mira para este establo de novillas, aberto por este lado, aberto polo outro, aberto polo frente e aberto por trás. Solo teñen este muro de 1,5 metros aí detrás. Fomos ali e tomamos mostras de esa parte, de esta parte e de esta parte. E a diferencia entre esta parte, o sea, entre fronte, que sí que está ben ventilado, aquí detrás pode haber unhas 1000 veces máis carga bacteriana do que, e aquí é onde durmen a maioría dos animais. O sea que a veces, aínda que non señan evidentes os problemas, sí que pode haber buraquiños onde a carga bacteriana é suficiente para provocar enfermedade respiratoria, que, por certo, qual é a primeira enfermedade en recría? Enfermedade respiratoria igual que en cebadeiras. Este exemplo estou seguro que xa moitos de vos os vistedes porque aínda traballo de Alfonso, traballamos no mesmo sitio 2 anos. Así que, pero bueno, en resumen é que o que descubriron en aquel momento é que os sitios onde está o becerro non ten nada que ver coa ventilación do establo. Podes ter un sitio de 2 metros por 2 metros moi contaminado, sin embargo o establo é capaz de ventilar os corredores sin problema ningún. O sea que, cuanto menos impedimentos á circulación do aire, mellor. É o resumen desta situación. A ventilación media, canto pensades que se está cambiando por hora este auditorio? Se o ingeniero non perdeu os papeles cando construiu o auditorio, en teoría, como mínimo, debería cambiarse 4 veces o volumen entero deste auditorio por hora. Nas granxas, cando os ingenieros, imagino que hai algún aquí, e se é mentira o que digo, calada a boca, pero en teoría deberíanse cambiar polo menos 4 veces por hora. No brao
Normalmente, cuando diseñamos algún sistema mecánico de ventilación, intentamos cambiarlos entre 40 y 50 veces, o establo o volumen completo de establo por hora. O sea, que parece una barbaridad, pero cuando cuando calculas a capacidade dos ventiladores e que pensamos que eso é o que necesitamos facer para conseguir unha carga bacteriana suficientemente baixa que, que permita aos animales ter un ambiente correcto. E como vos decía antes, non estou moi preocupado normalmente en granxas modernas que teñen bastantes partes abertas da cantidad de gases que podades ver. E cando comparades unha mostra, non é moi difícil poñedelo nunha placa Petri para medrar as bacterias, isto que encontrades na parte de atrás dese establo que vos dixen e isto que encontrades na parte de diante. O sea que sí que pode haber bastantes diferencias. Sí, ainda que haxa moita carga bacteriana, eu non vos estou dicindo que eso signifique que vades ter enfermedade respiratoria, pero sigo que me está dicindo esta carga bacteriana é que a podo usar como indicador de si meu establo está ben ventilado ou non. Se non, algún vai dicir, eu teño un establo como ese e non teño ninguna vaca enferma, estamos de acordo. Pero unha cousa é eso e outra cousa é que o teu establo este ventilado ben ou non. E fora destes estudios, simplemente para completar as conclusións que tivo Alfonso e Ken Norlund no momento, é que unha menor temperatura, por suposto, vai baixar a carga bacteriana. Cubículos máis grandes, seguro, e ten sentido, que cuanto máis grande, menos contaminación en ese espacio e sin divisións sólidas é unha das ventaxas que podedes ter entre os becerros que non se toquen. De novo, esta é a carga, os resultados entre a parede traseira e o frente dese establo que vos acabo de enseñar. O sea que dende 350.000 bacterias por metro cúbico de aire a menos de 50.000. O sea que si tedes problemas respiratorios en algún establo, non é sempre tan evidente que non seña o establo ainda que pensedes que está ben ventilado. As conclusións, por suposto, 40 ou 50 recambios, non señades moi tímidos e necesitades tanto como eso. E se algún se ponga a facer os números na vosa casa, pois é moi fácil porque calculades a capacidade de intercambio dos vosos ventiladores o multiplicades polos que tedes e por hora e sabedes cantas veces as estades cambiando. Pero ainda queda moito que aprender. Xa sabedes tanto como a min de calidade do aire. E que podedes ventilar os vosos establos para ter unha boa calidade do aire. Vamos ventilar agora as vacas para evitar o estrés por calor. Vamos a falar de estrés por calor. Que vos parece? Tedes estrés por calor en Galicia ou non? Ou temos? Quen dice que sí? Os que decides que sí, podedes ir a comer, porque xa estamos no medio do moi cerquiña de comer e temos que entreter a hora de comer. Os que decides que non, tedes que quedar aquí un pouquinho máis, vale? Veña, vamos alá. Unha das definicións do estrés por calor é mirar as respiracións por minuto. Unha vaca con máis de 60, estrés por calor. Non fai falta que mirades moito máis. En becerros de engorde, en vacas de leite, dá igual. Más de 60 respiracións por minuto, as vosas vacas teñen estrés por calor. Se camiñades polo establo un día e están con máis de 60, algo non está funcionando ben. Veixo que algúns de vosotros tedes a chaqueta posta, outros non, esos son os que traballan máis, comen máis fuerte. Aquí teño un aparatiño que me dá o índice de temperatura ou humidade que vos vou explicar agora. E me dice que ahora mismo temos aquí 69. Unha vaca ten estrés por calor por encima de 68. O sea que en este ambiente que estades vos, que ahora tedes a chaqueta posta, necesitarías empezar a encender os ventiladores para que as vosas vacas non sufriran un pouquiño xa empezaran a sufrir o estrés por calor. O sea que como referencia vos pode servir para decir, wow, se resulta que sempre comparamos o que fan as vacas ou como nos sentimos nos co que fan as vacas. Fixadevos, vou a Irlanda o ano pasado, creo que foi isto, vou a Irlanda e pregúntolle a un granxero como fixen a miña presentación, oye, vosotros aquí tedes estrés por calor? E me dice, buf, ese día facía 21 grados, 60% de humedad relativa, estaba nublado, e me dice, oh sí, aquí temos un estrés por calor en Irlanda. Dice, cando sube de 20 ou 25,
É desastroso, non me gustan esos días, as vacas sufren moitísimo. A mesma semana baixo os pedroches e lle pregunto a mesma pregunta a un granxeiro. 28 grados ese día ás 9 da mañá, así que o tellado, a chapa do tellado podería estar xa a 40 ou 45, creo que teño algunha foto que vos podo enseñar. Estaba soleado e díxome, aquí estres por calor? Non. Que va? Aquí non temos, hoxe non temos, tes suerte, tiñas que vir a semana pasada, porque a semana pasada sí que tivemos estres por calor aquí, as vacas abrían a boca a seguir unha cuarta. O sea, os dous probablemente teñen razón. O estrés por calor, espero que vos convenza que é algo que pode pasar tan pronto como en 3 ou 6 horas, o sea, que él ten razón, porque realmente eses picos de calor estaban desgraciando as vacas do irlandés, que, por certo, non sei por que ten estrés por calor. Eso debe ser un milagro, que tuvo 3 días seguidos de sol, pero bueno, é igual. E este dos pedroches, probablemente a semana pasada as súas vacas estaban morrendo, pero esta semana tamén teñen estrés por calor. O sea, que un pouquinho de razón teñen os dous. Fixade, esta comparación entre o estado de confort en amarillo é cando, neste caso as vacas, neste caso os humanos, estamos confortables. Para unha vaca, 60% de humidade e 28 grados, igual que para un humano, os humanos aínda están nun estado de confort correcto e as vacas xa están moi cerquiña de ter problemas de saúde clínico ou a mesma temperatura. O sea que non podemos fiarnos moitísimo do que sentimos cando pensamos en como están as vacas. E só un numeriño que nos sirve para pensar, bueno, despois de 68 as nosas vacas están mal. E simplemente andando carretando por unhos días no vosso bolsillo un aparatiño que o mida, que además son moi baratiños, podedes darvos unha impresión de cando está funcionando ou non. E o índice de temperatura e humedad simplemente é unha ecuación que une a temperatura e a humedad relativa do ambiente nese momento. Todos os sabedes, ademais. En Galicia. Mirade, en Verín, que además vivín ali 8 anos, ou casi, 7 e pico, o sur de Galicia, se queredes, hai 2 ou 3 meses por encima, ou incluso máis, por encima de no que a temperatura media do día e máxima do día está por encima de 22 grados. 22 grados para min é o límite no que todos os ventiladores da granxa empezarían a estar funcionando, ou polo menos esas son as recomendacións coas que traballamos. E se vos fixades, a temperatura media máis alta significa que a metade do tempo están por encima desa temperatura. O sea, que a metade do día deberían estar funcionando eses ventiladores. En Santiago, que non pasa nada, nin hai estrés por calor, resulta que son 3 meses tamén. O sea, que as vacas, nunha zona húmeda, templada como Santiago, tamén, polos números que veixo aquí, e son da estación de Lavacolla, me parece, tamén probablemente teñen estrés por calor. E que? Si teñen estrés por calor, que pasa? Que importa se teñen estrés por calor? Fixadevos, nas explotacións leiteiras, 2 bons indicadores de eficiencia son unha, a eficiencia alimentaria e outro, o beneficio sobre o coste despois de que descontas o que custa darlles de comer. E hai unha cousa moi simpática. En Galicia teñamos a costumbre de cerrar tanto porque teñamos medo do inverno. Dices, es que aquí o que fai é frío. Fai pouco calor, pero aquí o que fai é frío. Fixados, cando fai frío, tanto a eficiencia alimentaria como o beneficio sobre o coste da alimentación, por suposto que baixa, e estamos falando de 23 grados baixo cero. Aí é onde vivín eu 6 anos. Pero a 2, comparado do 2 con 27, a verdade é que non hai tanta diferencia, o sea, que as vacas sobreviven moi ben, o sea, vamos a dar rendemento ás vosas vacas, aínda que estén con frío galego. Pero fixadevos como cambia a figura cando realmente as quentamos demais. Algo pasa, e volvo a explicar en 2 ou 3 diapositivas, algo pasa que fai que a eficiencia alimentaria se destruya con moito calor. E iso é que o que comen non o envían a dar leite, envían a algún sitio máis. Cando están moi frías, simplemente, ou que están un pouco máis ralentizadas, quizás non coman tanto.
pero non destroza o equilibrio entre o que comen e o que producen. Cando destrozan o equilibrio entre esas dúas cousas é cando producen, cando as realmente as quentamos moito. Facemos que as vacas, e isto sí que ten que quedar gravado no brazo dos granxeiros millores, facemos os millores camas que podemos, aquí podes dormir a siesta. Está todo perfecto. Temos instalacións, damos de sombra, pero isto é o lote de preparo, todas de pé. Non hai ninguna que este deitada. Non van a coller coxeiras, aseguro vos, ten unha granxa no norte de Exipto, porque están tan blandiñas e tan ben cuidadas debaixo que as úlceras de suela, aquí podes encontrar unha úlcera de suela cada 1000 vacas. Pero o que vai a pasar, o que lles está pasando a estas mozas? O que lles está pasando é que están quentes, e unha vaca quente non se consigue deitar. Da igual que o intentes, da igual que teñas a mellor cama do mundo. Fixadevos o que pasa, esta vaca é un exemplo dunha vaca sola e esta vaca non está con estrés por calor. Esta é unha vaca normal, 20, 21 grados de temperatura, non sei se o teño posto por aí. Non o teño, non importa. É unha granxa que estaba a 200 metros da oficina onde traballaba. Fixadevos, na línea naranxa, cando está para arriba a vaca está de pé, cando está para baixo a vaca está deitada. É nun podómetro, ou acelerómetro, como queirades chamarlle. Que pasa cando a vaca está deitada? A línea azul é a temperatura interna, que puxemos un termómetro intravaginal para medir continuamente a temperatura. Cando a vaca está de pé, refrixera. Cando se deita, empeza a quentarse. Repito, isto non ten estrés por calor esta vaca. Esta é unha vaca normal. Cando está deitada, sube a temperatura. Cando se levanta, enfría. Cando se deita, aumenta. O sea que, incluso nunha vaca normal, a temperatura dirixe o comportamento. Se eu quento esta vaca hasta o umbral específico desta vaca, que todos non somos iguales, porque aquí hai xente manga corda e con chaqueta, por eso vos poño só unha vaca, senón é moito máis ruidoso e máis limpo. Se eu quento esta vaca suficiente que supero o seu umbral e normalmente, despois de 25 grados, todas as vacas superamos o umbral delas, non se vai deitar ninguna. O sea que sí que a temperatura modifica o comportamento das vacas. E se estedes en establos con cemento, probablemente tellades moitísimas máis coxeiras. En cuestión de producción, seguro, moitísimos máis. Podía haber 10 veces máis estudios do que estes demostrando que cando as vacas se quentan moito, cando teñen estes por calor, perden leite. Unhos estudios máis que noutros, pero sempre, sempre perden leite. Primeiro efecto, alguén de vos... Bueno, non alguén de vos. Alguén de vos, veciños, perde leite no brao? Porque vosotros xa sabéis que non, pero o veciño o mellor lle baixan as vacas no brao. Ou non empreñan. Seguro que sí. Especificamente para as vacas do preparto, e temos moi boa cultura temos alguna cultura de refrigerar vacas en lactación, pero un dos lotes nos que eu emplearía o meu diñeiro, e logo vos lo indico, é no lote de preparto. En ese sacrificar inxestión de materia seca é o máis desastroso que pode pasar para a vosa granxa. Este é un experimento que fixo un rapaz que agora traballa para Purina, en Florida, o sea que non espero que estes resultados señan en Galicia, porque isto é moi exagerado. Pero, bueno, fixadevos o leite que perderon estas vacas, cando repartiron as vacas durante o secado, en vacas que se refrixeraron ou non. Isto é só o efecto de refrixerar as vacas durante o secado. Logo, durante a lactación, estuveron todas xuntas. O sea que o efecto que vedes aquí en leite é debido a telas refrixerado durante o secado. Impresionante, porque son en algúns dos días e semanas despois da lactación son 10 litros de leite. É Florida e é unha humedad altísima, así que non espero que isto seña aquí, pero de todas formas é un pouco para justificar que refrixerar as vacas secas, sobre todo as de preparto, é tan importante, diría eu, como refrixerar as vacas en lactación. E non pasa solo eso. Este está publicado desde fai máis pouco tempo. Este é o que pasa na recría das vacas que foron refrixeradas ou non antes do preparto. Se tú refrixeras as vacas, os becerros que nacen desas vacas van a ter maior inxestión de materia seca e maior peso vivo
o destete. O sea que non está desinfluindo solamente a produción despois desa vaca, sino tamén está desinfluindo a calidade da recría donde puxeste desos millores diñeiriños nas pallas de semen. E algo que está moi de moda, e falaba un momento antes con José Manuel Valle, que está por aí, algo que é super interesante, eu sempre digo que é sexy, entonces a xente presta máis atención. E é realmente sexy isto. E é que, se vos imaginades, o interior do intestino, o interior do intestino é un epitelio que ten unha célula solo cubrindo ese excepto o rumen, que ten 12 ou 13 capas. Pero, en realidad, o intestino solo ten unha capa de células que permite a absorción de nutrientes, que pode ser unha foto como esa. A superficie do epitelial intestinal nunha vaca é probablemente 1000 veces a superficie de fora da vaca. E non me engaño coa figura, moito. Si pode ser 10.000 ou pode ser 500, pero é dese orden. É unha brutalidade máis. En un humano, a superficie intestinal é como unha cancha de tenis de dobles. Imaginade que superficie que podemos estar dañando se hai problemas con estrés intestinal. Unha das cousas que pasa primeiro cando tedes estrés por calor é que a irrigación do intestino, porque a sangre ten que ir a algún sitio máis, non está ali, e parte da mucosa intestinal, dos enterocitos, van morrer sí ou sí, porque non teñen a irrigación que deben. E cando iso pasa, automáticamente permitides a entrada ou se permite a entrada de calquer componente, normalmente proinflamatorio, pero non ten por que ser patóxenos necesariamente. Pero o lipopolisacárido, por exemplo, é un activador tremendo do sistema inmunitario e é simplemente paredes celulares de gram negativos que temos para regalar no intestino. E o custo desa activación da inflamación, calculado, é algo que se publicou no ADSA fai 2 anos, dun grupo de Iowa, un kilo de glucosa cada 12 horas, o feito de que vosotros estades estimulando isto. Se hai algún nutrólogo na habitación que é capaz de darme un kilo de glucosa cada 12 horas de máis nunha vaca por algo que lle dé de comer, ten o premio Nobel, porque é imposible. A única solución é que evitedes que este intestino se estropee. E esta é unha historia moi larga, deixámolo aí, se alguén ten interés, podemos seguir discutindo, que vou estar aquí todo o día, pero é realmente sexy, recordade. Tamén se desgracia a reproducción en esta granxa. Fixadevos que entre o brao e o inverno cae a 8 puntos a tasa de preñez. É case a metade das vacas preñadas. Aquí, basicamente, con unha tasa de preñez do 12, non queda nai de preñao aí nesa casa. E xa non é moi boa, esta é unha granxa dun sitio onde a reproducción tampouco é maravillosa, un 20%, pero, bueno, non é tan pouco común. Nas granxas, por exemplo, do sur de Sudáfrica, teñen moitos problemas para subir dese número, 20% de tasa de preñez, vale? Incluso utilizando, de alguna forma, programas de sincronización. Así que vamos a ver como facemos. Vamos a utilizar a ventilación con aire para esa refrigeración que vosotros todos xa, ou moitos de vosotros xa estades facendo. Vamos a falar un poquinho da auga, da sombra, o aislamento, a radiación, máis ben. E a radiación, ademais, xa vos vou decir nun minuto, pero non ten nada que ver co índice de temperatura e humidade. As vacas, o sol, quéntanse moitísimo aínda que faga 20 grados, con que lles dé o sol é suficiente como para que se estrese. Non pasa nada, simplemente deixarán de empreñar e de dar leite, pero se iso vos importa, entón, esa radiación, vamos a revisar tamén. Seguro que hai a inxestión de agua que non ten nada que ver coa ventilación mecánica, pero que é parte do estrés por calor, e vámoslo facer moi rapidinho, eso é moi corto. Estas son as visitas que fixen con Carlos Martín, que está por aquí de Cargill, que anda polo auditorio. E simplemente fixemos unha revisión desta granxa na que evaluamos, e agora xa son máis exemplos prácticos. A verdade, se é ventilación natural, vámoslo a facer natural.
Porque si non, necesitamos ventilación mecánica. Así que se a vosa granxa, se estades convencidos que se ventila de forma natural, non poñades impedimentos para que se faga de forma natural. En esta granxa, a maioría do tempo, o aire ven do este e do oeste-noreste, con esta proporción de tempo de vento. Non ven casi nunca do norte, por exemplo, ou, por suposto, do norte ou do sur, en calquera das dúas direccións. Se vedes unha foto aérea da granxa, casi sempre o establo ven, o aire ven neste sentido. E resulta que detrás de cada este establo hai unha parede aquí. E mirade que solución máis boa para o estrés por calor. Para permitir a ventilación de todos os establos dunha vez, ahora xa vedes que xa se ven casi todos os establos dun lado da outro da granxa. Tan importante é isto. Fixadevos nunha foto térmica que fixemos antes de tirar a parede. A parte de abaixo da parede tampouco estaba tan quente, pero fixade, a parte aérea, que é a que está además impedindo que o aire atravese, sí que estaba, era un radiador automático que cando lle daba o calor, todas as vaquiñas estaban chupando esa calor automáticamente. O sea que nin deixábamos que se ventilara e además poñemos un radiador para que as vacas tuveran máis estrés por calor do que deberan. Se fixeron outros cambios, se cambiaron un pouco, nese momento se cambiou o chao un pouquiño, pero seguro que parte da ecuación foi o beneficio de cambiar esas paredes e mellorar a ventilación, e tivemos a sorte que eran por eso o enseño aquí, eran lotes iguales, idénticos, pero claro, se fixeron en diferentes tempos e fomos capaces de cañar, por exemplo, unha semana de este lote que foi xusto remodelado e este lote que non foi remodelado aínda. E a diferencia son, se vedes aquí, 2 ou 3 litros de leite en unha semana, con unha semana de diferencia. O sea que sí que hai moito que ganar se vos propoñedes incluso tirar paredes. Tirar paredes é unha cosa maravillosa porque costa moi pouquiño. Se vos engañades, vai vos costar moito máis. Pero aseguro-vos que non vos vades engañar. Tirade as paredes que vades ser moi felices. Como utilizamos os ventiladores? Todos tedes ventiladores. Non vamos a falar nada destes. Pero vades a recordar unha cousa. Tedes que recordar este señor daqui. Porque que é máis importante? A capacidade dun ventilador de darche moito aire ou a capacidade de darche un ventilador aire moi rápido? Se tedes unha granxa, vos, que preferides? Quen prefire un ventilador que dé aire moi rápido en lugar de moita cantidad? Naide. Entón, todos decides o outro, non? Ah, vou vos enseñar este señor e non vos vades olvidar do que necesita. Non é galego, porque se fora galego, isto sería empanada ou outra cosa. Así que asumo que non é galego. Este é moita capacidade, moi rápido. Necesitades os dous. Ok? E a musiquinha fixo-me a poñer o informático que está aquí. Pero, en realidade, cando pensades nun ventilador, se eu requero refrigerar algúns de vos por unha palliña, seguro que vos vou dar 40 metros por segundo de velocidade por la palla, porque soplo moi fuerte, 2 segundos. Pero o volumen, en realidad, se quero refrigerar unha vaca, ainda que seña con moita velocidade, non consigo. O sea que necesitades, cando diseñedes os vosos ventiladores, ou os vosos estables a ventilación, é que necesitades as dúas cousas, vale? Xa vos vou dar o número, que non tedes que recordar, está na presentación, e se queredes a presentación tamén vos la paso, para que o teñades. Pero bueno, tampouco teñades moito medo en ir aos catálogos dos ventiladores. O vendedor vai vir e vai a falar con vosotros, este é o ventilador que che fai falta. Este é o ventilador que che fai falta. E dices, non. Séntate aquí comigo e enséñame os outros ventiladores que tes. Que quero me asegurar de que a capacidade e a velocidade que me vas dar, así como o consumo de eléctrico, sí que te é o adecuado ou é o que máis. Non é o que tú me queres vender, é o que eu quero utilizar para a miña granxa. O mellor, os ventiladores que me das tú non me dan suficiente capacidade, aunque sí me dan suficiente velocidade. Logo falamos tamén de onde colocalos. E non pensedes que todos os ventiladores que vos venden se controlan. Só un porcentaxe pequeniño dos ventiladores que están á venta, cada casa comercial, é carísimo testar un ventilador. Así que
entre este modelo y el modelo número 10, esos todos 8 ventiladores que hay por aquí por lo medio, normalmente asumen que hay una progresión entre un y el 10 y dan esas especificaciones. O sea que no siempre, siempre es tan tecnológico como pintan, es muy caro y las empresas normalmente no lo fan. Y luego, cuando utilizáis un ventilador, siempre vos enseñan a capacidad de mejor de ese ventilador, ni de coña. Ningún ventilador va a vos dar o que pongo catálogo. Todos tienen una caída bastante rápida de rendimiento en el momento en que se pone un poco de polvo o en el momento en que se pone que a correa está un poquito floja. Así que debes utilizar ventiladores. A mí, sobreestimar un poquito a capacidad del ventilador. Y luego, ¿canto de longe va ese ventilador a funcionar? Fijaos, a caída no es lineal, no es un metro, un metro más a mitad de la distancia y dos metros más a un cuarto de la distancia de velocidad del ventilador. ¿Qué va? Al principio cae muy rápido y luego tenés una velocidad más baixinha. O sea que no es todas las cosas. En una sala de espera, por ejemplo, si vos fijáis, os 8 metros, si distanciades un ventilador de otros 8 metros, a veces solo teños, perdón, porque esto está en pés por segundo, pero esto es, normalmente una vaca necesita para ventilarse alrededor de 700 pés por segundo. Y si vos fijáis en este ventilador, que fue una medición real, ventilaríades dos vacas, nada más, correctamente. Las demás sí que tienen algo de, bueno, moverse ellos o pelo elas, pero no es suficiente como para tener un efecto de refrigeración. E incluso pensad en cómo os colocades. Mirad, esto fue fai un mes o así. Y yo estaba en este establo, no que faltaba una línea de cuando construyeron esta sala de espera. Aquí fan lotes de 500 vacas. Cuando construyeron esta sala de espera, pusieron dos filas nada más y estaban funcionando ese día. Con un aparatinho como ese, voy aquí y miro la temperatura, o índice de temperatura, humedad de 78. 78, 10 veces más lo que necesita con un ventilador funcionando. O sea que las vacas ya estaban mal, pero resulta que están tan separados, y eso pasa normalmente con los ventiladores que veo en muchas granjas aquí, que hay ventiladores, pero no son suficientes. O sea, hay que gastar normalmente más do que tengo visto en cuestión de frecuencia de ventiladores. Fíjate, solo esta separación, 82% de índice de humedad, es muchísimo. Solo con. Y estaban los dos funcionando, o sea que a diferencia, en pocos metros puede ser grande no daño de ventilación. Y además de eso, bueno, todos recomendamos un 30% de 30 grados de inclinación de un ventilador, pero depende un poquito de los ventiladores, tampoco necesariamente tenés que ir siempre coas reglas. Ok, recordad esto entonces. Muy facilinho, esto no es como muy difícil de. 10 kilómetros por hora. Esa velocidad que necesitáis en cualquier sitio de la granja o en cualquier sitio de la vaca. Es 28 metros cúbicos por minuto. Cuando tenéis estas dos condiciones, si además engadides agua, tenéis una refrigeración efectiva. Acordaos que el hombre tiene que correr muy rápido y comer empanado al mismo tiempo. O sea que volumen y velocidad. Para enfriar, ¿por qué se utiliza agua? Bueno, hasta los 20, de 21 grados a 32, las vacas pueden perder ese calor extra por los pulmones y un poquito de transpiración por la piel. Pero a partir de 32 grados, todo ya no pueden disipar más por los pulmones y necesitan intercambiar vapor de agua para que ese intercambio de energía refrigere las vacas. Así que en algún trabajo que seguro que muchos de vos ya conocedes, comparando con no hacer nada, la mejor solución es utilizar ventiladores y expresores. En este caso, en ciclos de un minuto y cuatro minutos, pero no estoy muy de acuerdo con los ciclos, pero bueno, en este estudio salió que lo mejor era un ventilador y un expresor con esta frecuencia. Cada cinco minutos, un minuto a vaca mollada. Y esto en Israel, creo, así que canto. Es que mollala. ¿Cuánto mollades una vaca? ¿Cuándo vos parece que ya está refrigerada, ya llegó? Cuando corra hasta abajo y no pingue.
non hai máis ciencia aquí. A auga que corre tarda máis ou menos 3 segundos en caer dende que toca aquí arriba hasta que baixa, e non é suficiente tempo para intercambiar ningún tipo de calor. Así que, cando as vacas están molladas, non necesitan pingar, pero xustiño nese momento é cando sabes que as túas vacas están ben refrigeradas. E que tipo de auga botades? Como é a auga que tedes que administrar? Excepto que esteñades na limia, que entonces vámoslo a discutir un poquinho, e están aquí algúns amigos, podemos discutir diferente. Pero na maioría de Galicia necesitades gotas de auga gorda. Se vos fixades, este é o mesmo aspersor, que este é o que se utiliza nas salas de ordeño, por exemplo, o que dá maiores resultados, e comparado este con este, se vedes aquí, as gotas son moi gordas, e a única diferencia é este difusor de aquí. Isto vale 50 céntimos. E a diferencia é que as túas vacas van a mollarse ben ou van a mollarse mal, só gastando 50 céntimos extra neste difusor. Vale, acordadevos que estes sistemas están feitos para dar moitísimo volumen lonxe de auga, así que todos necesitan un reductor de presión. Non nos compredes directamente para o riego, porque necesitan un reductor de presión para facilitar que esta auga non marche moi lonxe e te dé os metros que tú queres. Aquí vos deixo un pouco a frecuencia dos sistemas automáticos que non necesitades recordar por seguro. Pero despois, unha vez que poñades os sistemas a funcionar, tamén hai maneiras que tedes de evaluar se o sistema está funcionando ou non. Que vos parece nesta sala de ordeño? Todas hai vacas en algunha esquina azules que sí que están ben refrigeradas, azul significa frío, roxo significa quente, pero hai outras zonas da área de espera que realmente non están as vacas ben refrigeradas. O sea que, despois de que o sistema está posto, tamén podedes facer unha evaluación de que está funcionando ben ou non, necesito un aspersor máis ou non, hai algún aspersor que non está facendo rendemento, teño que cambiálo, hai maneiras de evaluar, o sea que non é poñelo e olvidarse, hai máis maneiras de facelo. Fixadevos nesta sala de espera, van aquí e refrixéranse moitísimo, pero probablemente non abondo. Ahora xa vos digo que un de cada dous ou un de cada tres estaba funcionando mal nesta granxa. E fixade a que vedes que están molladas e están relativamente frías, pero cando volven do ordeño, neste momento tiñan que estar frías, porque a única é a sala de ordeño, a sala de espera, perdón, é a mellor oportunidade que tedes para refrixerar as vacas, cando non tedes robots. 41 grados, casi todas sistemáticamente, porque o sistema da sala de espera non está funcionando. O sea que é moi fácil falar con este granxero e dicirlle, vas a arreglar eso. Como todos os granxeros, aínda que teña este, ten 10.000 vacas, ao mellor non vai nada. Pero bueno, ese é outro cantar. Unha maneira efectiva de facelo, que para aquí eu penso que funcionaría moi ben, é utilizar sitios onde aproveites a auga eficientemente, sin ter que mollar todo, porque as nosas noites son moi boas. O sea que pola noite probablemente o teu sistema non funcione moitísimo, aínda con auga. O sistema de auga non vai enganchar, porque non vai haber temperatura suficiente para que empece a funcionar. O sea que a maneira máis eficiente de aforrar auga quizás seña instalar a auga nun sitio no que utilices a menos auga posible coa maior efectividade. E se vos fixades aquí, estas son as vacas que pasan despois da ducha, van desde 41 grados, e se vos fixades, baixan ao mellor 5 ou 6 grados a temperatura e van ben, ben molladas en estas duchas. Aquí, para sacar esta foto, alguén se mollou, porque hai que chegar ali, darlle e escapar rápido, senón xa empeza a funcionar. Muy ben. Outro sistema de refrigeración. Fixadevos a diferencia, este está en tempo real, fixadevos a diferencia, aquí afora, este rapaz que está mirando a ver como funciona, probablemente estuviera a 30 e algo grados, e dentro do túnel, todas as vacas que pasen van a ter suficiente, moi rápido, en 5 segundos, se van a enfriar e van a ter un choque hasta 18 ou 20 grados e les vai baixar a temperatura moi ben. Se isto está na salida dunha sala de ordeño, e é o ordeño da tarde, vou estar moi cómodo, que estas vacas durante toda a noite van estar cómodas. Só necesito ventilación no establo. Fai 1500 anos esta foto, este é un diagrama de fai 1500 anos de Asia.
e xa pensaban en que ángulo petaba o sol para facer os alzados dos edificios, porque se vivían fora, así que cando pensamos na radiación é importante seguramente tamén para as vacas. E isto viste de lo vosotros millóns de veces, as vacas preferencian a sombra. Gústalles estar a sombra porque a radiación, xa vos digo, non ten nada que ver co índice de humidade. Podedes ter moi pouquiña temperatura, se lles dá o sol, vanse a quentar. E ora vou a superpoñer a temperatura, fixadevos que as vacas realmente están escollendo donde está máis frío. Vale, o sea que a radiación é importante. O único que vou dicir disto é que cando escollades unha tela para sombra, buscade a densidade maior que vos podan vender. O precio para un sistema para 100 vacas é moi parecido entre todas as mallas. Non hai moita diferencia de precio entre mallas, pero si se hai diferencia entre a densidade, e eu escollería sempre densidades de máis de 90% de sombra. En calquer malla que compredes, xa digo, non é o precio. Outra cousa que vos dá radiación nas vosas casas, e xa sei que moitos tedes tellados sándwich e moitas outras cousas, pero fixadevos, fixen este exercicio unha vez. Mirei como quentábamos os polos coas lámparas rojas. As instruccións para estes polos é a seguinte: 15 cm de alto de polo, 30 cm de distancia de espacio entre o polo e a lámpara, o sea, tres veces o polo. Aí podedes poñedes un foco quente e sodes capaces de ter o poliño quentiño. Vamos a pasar a vacas. Unha vaca un 45, dúas veces máis e 2,90, o techo 4,5 metros, a chapa directamente. Moitísimos establos están a esta distancia ou o doble nada máis das vacas. O sea que, anda que dentro haxa sombra, anda que teñan vos cubículos, anda que teñades outras medidas, se a chapa non ten suficiente aislamento ou se hai moita calor fora, estades automáticamente radiando as vacas con calor, aínda que a temperatura, xa vos digo, podedes ter un día de 27 grados e o tellado estar a 42, máis ou menos, dependendo do material do tellado. O sea que estamos cocendo nas vaquiñas normalmente. Fixadevos en esta foto, este tellado con sándwich 35 grados, este tellado, non teño aí o número, pero era ao redor de 50 e pico, o sea que podedes baixar, cedo pola mañá, podedes baixar ata 20 grados a temperatura, dependendo do tipo de aislamento que teñan os tellados, 15 grados, máis ou menos. Seguro aquí non hai tantos sistemas de sombra, pero sí que tedes vacas no campo, e deixo vos isto para que o vexades máis tarde, pero bueno, hai algunhas directrices que sí que sirven para distribuir o canto área de sombra por vaca e día, que en este caso sería alrededor de 5 metros cuadrados para vacas. Moi importante en establos en zonas áridas. O mismo de sombra para comedeiros. Isto podedes lo ter. A única diferencia é que os establos oriéntanse para sombra de norte a sur, orientades a sombras, e o establo onde están as vacas sempre dentro se orienta de este a oeste. Casi sempre é ese sistema. A idea é que cando orientades de norte a sur a sombra, é para que durante o día, como o sol vai atravesado, seña capaz de secar a cama de baixo. Como ordeño a ventilación? Esta é unha broma, aquí faltaba unha vaca, e como teño un sistema de abaixo arriba e de arriba abaixo, parecía que había aí unha fonte da Cibeles. Bueno, é que é verdad, os catalanes que viven en Cataluña non celebran a independencia en fontes, porque non teñen tanto. Fixadevos, eu ordenaría de seguinte maneira. Primeiro, a sala de ordeño, as vacas de preparto, e logo as vacas en lactación e a recría e as vacas secas. En ese orden gastaría o meu diñeiro. Sala de preparto, sala de espera de ordeño, preparto, vacas en lactación e recría. E en granxas en robots teñen a ventaxa de que non teñen sala de ordeño. Así que non son moi especialista en granxas con robots en ventilación, pero a idea é que toda a granxa en sábana se ventile igual.
Sería probablemente un error ventilar a zona cerca do robot porque vai a cambiar o comportamento das vacas. O sea que en granxas con robot hai que ventilar completamente o establo igual e proporcionar o volumen que necesitas, que como sabedes agora xa é 23, 26 metros cúbicos por minuto e a velocidade de 10 km por hora. Nada máis que eso, para ventilación mecánica creo que xa foi abondo. Ahora simplemente dúas notas. Seguro que as vacas necesitan 9 centímetros lineares de bebedeiro, sobre todo en períodos de estrés por calor, e 2 bebedeiros por lote, para permitir que as vacas... Pero isto creo que literatura común que podedes encontrar en cada libro, non estou sorprendendo-vos con nada. Solamente decirvos que en zonas áridas a auga se enfría como nas maquiniñas que botades vos o vaso. Sei que moitas granxas teñen sistemas de enfriamento de agua para darlle agua fresca ás vacas, o sea que nada de ter os bebedeiros ao sol. Con isto co que traballo máis do tempo, se vos acordades, ese intestino ten que estar o máis saludable posible. Unha das cousas que pasa é que se separan os enterocitos e pasa todo polo medio, coas consecuencias que ten iso. As proteínas que cerran un enterocito do seguinte dependen do zinc, e eu vivo de vender zinc, o sea que eso é polo que traballo tamén e é beneficioso para o estrés por calor. Cando estresamos animais, os alimentamos con determinada fonte de zinc, incrementamos a calidad das vellosidades intestinales, incluso cando comparamos animales que non foron estresados por calor. Así que ese é o resumen. Espero que xa estedes convencidos de que as vacas seguro que algo de estrés por calor teñen e que algo hai que facer para elas. Todas estas directrices, como repito, podedelas ter, así que aire, seguro que sí, pero con auga. O aire solo non funciona tan ben como se non añadides a auga como parte do enfriamento. Evitade que a sombra ou a radiación, añadide sombra e evitade que a radiación quente as vosas vacas máis do que debe, e seguro que mantede o máis que poidades unha inxestión adecuada de auga. E con eso, este é un novo sistema, quizás para o futuro, pero que xa está posto en algunhas granxas, ou mellor solo media docena delas, ou 20 no mundo, pero bueno, son sistemas de ventilación forzado, e estes son os aspersores de auga, esta é unha sala de espera, pero xa hai, creo que, 3 explotacións que teñen ese sistema para vacas no establo. Nada de ventiladores, é só un ventilador nunha esquina que transmite aire dirixido para donde queres, a velocidade que queres, etc. Con isto tamén traballei durante 3 anos, por eso. Pero bueno, ahora xa se están empezando a poñer estes establos, estes sistemas de ventilación. E con iso, penso que se acabou. Que opinión che merecen as translúcidas que tanta luz meten e fan as naves tan bonitas dentro dunha cubierta de panel sándwich? Deberían de evitarse totalmente? En Galicia, si estás en Wisconsin, si pudiera levarte para Wisconsin, diría, ten un desastre, son un desastre, non funciona. Aquí tampouco temos tanta radiación solar durante o inverno. Na miña opinión non nos poñería. O que me gusta, o que ideal é que teñas sombra, 100% de sombra. De feito, en moitas granxas se promove a adición de sombra no brao. O sea, unha das cousas que evita, por exemplo, a sobrepoblación dentro dun establo, aunque teñas un cubículo por vaca, as vacas vanse a un lado porque non queren estar en mitad do establo. Moitísimas veces é pola luz, simplemente pola luz. As vacas evitan con unha preferencia absoluta a radiación, a posible radiación, nin siquiera teñen que estar ao sol. Si ven luz, non van a ir aí porque saben que se van quentar. O sea que incluso promovemos todo o contrario, poñer sombras, telas de sombra no brao, en establos incluso que están totalmente abertos. O sea que os paneles no tellado tampouco é tanta superficie, pero nos laterales non, porque te aumenta moitísimo a radiación, un porcentaje de radiación dentro do establo. E seguro, orientación do establo este-oeste.
Si o tes orientado norte a sur, Dios. Xa necesitas a sombra obligatoriamente. Bueno, pois moitas gracias, Arturo.